Boas tardes a todos e a todas. Ante todo, moitas gracias por estar aquí. Levamos xa con o terceiro día de xornadas de recuperación da memoria histórica, este ano dedicado aos 75 anos do voto femenino, 1933, que foi cando votaron por primeira vez as mulleres, 2008. Esta xornada de hoxe, esta tarde de sábado, digamos que é o último dos relatorios deste tempo dedicado a recuperar a historia. A recuperar a historia que nós consideramos que se debe recuperar porque é a palabra recuperar? É a palabra recuperar porque estuvo certamente oculta e simplemente a coñecen fondamente persoas, historiadores, que investigou, escritores, xente que investigou sobre ela, como a persoa que temos hoxe aquí. A verdade é que xa son as cuartas, os 4 anos dedicados a coñecer esa historia oculta. A Asociación Cultura Aberta que nos organiza está fondamente contenta e orgullosa de facelo, con máis ou menos asistencia de público. A nós iso, ainda que nos gusta, por suposto, como todo, ter máis ou menos asistencia de público, pero a nós iso, ao fin e ao cabo, damos igual, porque tamén nos sirve a nós para coñecer xente tan maravillosa como a que estamos coñecendo, para tamén coñecer a historia que realmente é nosa que debemos coñecer. Estas jornadas non serían posibles se non fora polo patrocinio do Ministerio da Presidencia do Goberno de Madrid, da Consellería de Cultura e Deporte da Xunta de Galicia, da Diputación Provincial e, por suposto, tamén coa colaboración do Concello de Carral. Este ano botamos toda a carne no asador. Ata agora sempre fixemos unhas jornadas eminentemente de temas basicamente locais, de temas basicamente galegos. Este ano fixemos un tema que trascende, por suposto, o ámbito galego, tamén vai ao ámbito nacional. De certo, onte estuvo aquí con nós Carmen Domingo, escritora e xornalista catalana, que falou, neste caso, do voto da muller nas eleccións da Segunda República dende un ámbito de todo o Estado. Hoxe, como dixemos, rematar con unha persoa que nos vai dar o seu relatorio, que é Carmen Blanco, profesora titular de Literatura Galega da Universidade de Santiago de Compostela. Publicou artigos e libros sobre a represión exercida sobre as mulleres no franquismo e na Guerra Civil, e acaba de publicar Atracción Total, no 2008, este ano, que é un percorrido a través da vida das mulleres no franquismo. Iso é o que vai dar de sí esta tarde. Ela nos vai falar de todos os seus coñecementos, que son moitos, sobre este tema. O relatorio tratará sobre muller e represión na Galicia da Guerra Civil. E logo despois remataremos esta xeira con un cantautor galego que temos aquí con nós, que eu dicía yo a él, ademais, que para min, desde o punto de vista do meu entendemento musical e vocal, é, xunto con Mini, xunto con Sosolírio Veraz Cruz Mini, a millor voz masculina que hai no panorama en galego, que neste caso trátase de Tino Vaz, que temos con nós. Entón, entramos de cheo xa nesa charla que nos vai ofrecer Carmen Blanco, muller e represión na Galicia da Guerra Civil, e despois remataremos con esa actuación de Tino Vaz. Xa vos deixo con Carmen Blanco. Ben, moitísimas grazas pola presentación, por terme invitado a estas cuartas xornadas da recuperación de memoria histórica feito polo CAL. Felicito a esta asociación Cultura Aberta, que ten un nome tan fermoso, porque a cultura e a apertura son realmente o mesmo, e naturalmente van asociadas á liberdade
que está precisamente sempre nesa apertura, en toda a cultura que o sexa de verdade. Entón, é para mí un placer vir aquí, tan pronto me foi proposto vir falar a estas jornadas en Carral sobre este tema, a muller represión na Galicia da Guerra Civil. Aceptei encantada, ainda que eu xa o digo desde o comezo, ao lado de outras personalidades que estiveron falando aquí, a maioría delas historiadores, profesionais da historia, pois en este caso eu non vou falar desde esa perspectiva, ainda que practiquei a historia e son profesora de historia da literatura. Eso é a historia da literatura, e a literatura do que máis sei, no que traballo profesionalmente na Universidade de Santiago de Compostela, e sobre o tema que versan moitos dos meus libros e as miñas investigacións. Pero que ocorreu? Ocorreu que entre outras cousas, e quero decirlo aquí agora, por ter nacido no seo dunha familia represaliada, vivín dende nena o problema do que é obxecto, vamos, do que son obxecto estas jornadas, e do que é obxecto a miña charla. E vou, de maneira moi sinxela, tratar de decirvos algo disto, algo do que aprendí durante todos estes anos. Por este motivo, porque nací no seo dunha familia represaliada, polo tanto, xentes que nací no ano 54, en pleno franquismo, en plena dictadura, pero no seo dunha casa que vivía resistindo fronte a todo, cunha memoria de dor que despois relataré. Entón, por todo isto, eu tiña uns pais progresistas, unha nai moi feminista, e entón, isto me levou a, dende que, non sei, tive uso de razón a exercer o feminismo no sentido de loita pola liberdade dos homes e das mulleres, loita pola dignidade do ser humano en igualdade de dereitos e respetando as diferencias de todas as persoas. E así foi que os meus primeiros escritos foron sobre as mulleres, cando aínda este tema non estaba de moda, digamos, nin era un tema de preocupación xeral, xa emanado dende as altas instancias gubernamentais e dende os medios de comunicación e todo eso, sino nun movimento de loita antidictatorial, antifranquista, e nun movimento de loita solidaria pois os homes e as mulleres que queríamos liberdades profundas e reais para todos os seres humanos, sen diferencia ninguna de ningún tipo. Ben, e así foi como fun facendo moitos libros, porque xa teño moitos anos, moitos libros sobre todo sobre as mulleres. Neses libros dos cales, pois, claro, moitos sobre literatura, porque era, digamos, a miña profesión, o que máis me gustaba e do que máis sabía, o que máis me interesou dende nena, pero tamén libros de historia das mulleres e da historia do proceso ideolóxico antiquísimo de loita contra o poder sexual e o poder patriarcal. E así é como no ano 1994 fixen a miña tese de doutoramento sobre imaxes de mulleres na literatura galega contemporánea á luz dos discursos feministas. Un título moi longo, o que ocorre moitas veces nestes traballos académicos, e claro, era unha tese de literatura sobre literatura contemporánea, que era o meu campo de traballo, pero era unha tese sobre o que máis me interesaba a mí, unha tese que trataba de analizar cales eran as imaxes das mulleres, as imaxes tamén dos homes na literatura de algúns autores contemporáneos, e esta análise era unha análise de estudos de xénero, unha análise feminista, que, como digo, daquela era moi contracorrente e moi novidoso
que eso se fixese aquí en Galicia. Fixe unha introducción teórica contando a historia do proceso ideolóxico e social e político feminista, non? Para entender, o sea, unha historia da loita polos dereitos e a dignidade para as mulleres no contexto da dignidade para todos os seres humanos. E así como do traballo para esa tese saíron varios libros e o traballo introductorio teórico pois foi un libro que se titulou O contradiscurso das mulleres, que se publicou no ano 1995, que logo saiu no ano 93 traducido ao castelán e ampliado e actualizado, e baixo o título El contradiscurso de las mujeres. E aquí enlazo con, digamos, con estas xornadas e co voto das mulleres. Aquí se conta o longuísimo proceso dende os inicios, digamos, da humanidade, en que aparece o poder patriarcal, o poder sexual e o control das mulleres por parte dos que, para entendernos en teoría de xénero, chamamos patriarcas, que poden ser homes ou poden ser mulleres, ou seja, daqueles prototipos humanos que exercen o poder sexual apoiándose noutros múltiples poderes, poder de etnia, poder de raza, poder de religión, poder de cultura, poder de clase, poder de idade, etc. Todos os poderes baixo, digamos, a célula do poder sexual, para controlar as mulleres, apropiarse do seu potencial económico e do seu potencial vital e controlar, pois, basicamente os seus corpos. Entón, aquí neste libro contei isto, en resumo, isto é a historia do que logo se chamou o movimento feminista e o feminismo, que non nace propiamente ata que nace a palabra como movimento social. O feminismo é un fenómeno do século XIX, decimonónico, que é cando se inventa a palabra, pero as ideas pois realmente son antiquísimas, as ideas de loita pola liberdade humana, que outra cousa non é o feminismo que iso, loita pola liberdade humana real para todos e para todas as persoas, pois nace cando nace e se manifestan os primeiros seres humanos que se opoñen aos abusos dos outros, e actúan. A verdade que é tan antigo como a propia imposición, como o propio poder. Sempre houve persoas que exerceron o poder de maneira violenta ou pseudo-violenta ou como fose, e persoas que loitaron para que non se producise abusos de poder. Entón, neste contexto, contei a historia do movimento feminista e aí aparece precisamente o feminismo da chamada primeira onda, que é o que coñecemos como feminismo sufraxista, precisamente porque a reivindicación emblemática, máis simbólica do feminismo da primeira onda, que máis ou menos abrangue, para entendernos así, todo o século XIX e ata entrar un pouquillo XX, pois é o feminismo que loita pola igualdade, que reivindica esencialmente a igualdade de dereitos, por lo tanto, a igualdade e o dereito, de cidadanía tamén para as mulleres, e nace realmente por unha carencia que se produce cando coas reivindicacións da revolución burguesa, a revolución francesa, por exemplo, poñamos como exemplo, a proclamación do chamado sufraxio universal, que lle deu dereito de cidadanía e, por lo tanto, de voto a todos os homes, e chamoulle universal a ese sufraxio, a ese dereito de voto, deixou sen dereito fora, por lo tanto, do universo a metade do universo, ou sea,
a metade do mundo, a metade das, ou seja, a todas as mulleres. Entón, a partir de aí, mulleres e homes que viron que eso era absolutamente irracional e injusto, pois comezaron un movimento de reclamación de dereitos de cidadanía non só para os homes, como reclamaba a revolución burguesa para os homes de todas as clases sociais frente aos presuizos, digamos, non sabe a palabra agora, as prebendas aristocráticas para todos os homes, pero esqueceronse das mulleres. O movimento feminista da etapa sufragista. En cada país se conseguiron eses dereitos de igualdade que iban asociados ao dereito de votar, ou seja, dereitos de ser cidadá en condicións sen exclusión ninguna, polo menos formal, pois foise conseguindo nos distintos países de Occidente para simplificar, pois a finais do 19 e durante comezos do 20. En España, no Estado español, en 1931 foi cando se conseguiu. Como vendes, ainda moi recentemente. Pero en países que supostamente considerados moi avanzados de Europa, como Suiza, e non sei se isto se anuncia nestas jornadas, pois o dereito a voto das mulleres foi un feito, creo que dos anos 70. Dos 70, exactamente, o sea, é algo impresionante que as mulleres non votasen ata o 73 en Suiza, país tan avanzado e civilizado, non? Para entendernos. Ben, pois claro, entón vemos que os dereitos formais das mulleres, xa non digo reais, os dereitos formais das mulleres son recentísimos. No noso contexto, incluso, supostamente, máis avanzado, non? Que é a sociedade occidental, etc. Ben, bueno, xa digo, traballei nestas cosas e conto o momento de invención das mulleres nestas etapas e logo tamén, digamos, na etapa presente na que ainda estamos e seguimos con outras reivindicacións moito máis complexas, porque claro, conseguidas, o primeiro sería conseguir, claro, que as leis, o marco xurídico fose igualitario, pero con esas reformas formais non se consegue para nada a igualdade real. Eso é moi difícil, as igualdades reais son dificilísimas de conseguir e hai que estar loitando por elas cada minuto. E aquí é onde enlazo xa co tema concreto da represión. Como vos dixen, eu vou falar como unha muller que fixo historia das mulleres, historia do feminismo, historia da loita polas liberdades contra o poder patriarcal, en loita contra o poder patriarcal, en moitos libros, sin ser historiadora. E agora teño a sorte, e así o digo, de que haxa xa, e por que fixen isto? Porque no meu contexto, e en concreto en Galicia, isto non o facía ninguén. Eu, sin ser historiadora, fixeno por, digamos, facer algo que creía que había que facer, non? E fixeno, bueno, pues, como puiden, non? Da maneira que puiden. E o resultado en concreto desta historia, deste proceso feminista de loita polas liberdades é este libro contra o discurso das mulleres. Ben, logo, como dixen, pois eu nací nunha familia represaliada. O meu avó materno, que era un home modesto, un proletario procedente dunha pequena aldea do concello de Lugo, ou do concello de Bóveda, en Lugo, chamada Ver, foi proletarizado e despois logo foi mobilizado na zona republicana e chegou a ser tenente do exército republicano. Foi capturado cando fuxía por mar, cando foi a fronte en Asturias, foi capturado cando fuxía como outros no vapor Asunción cara a Francia, nun barco que facía auga, e ele sempre contaba como humor, menos mal que nos colleron se non morríamos no mar. Foi detido, pasou a súa familia uns meses tremendos, espantosos, pensando na inminencia da súa morte.
pero, bueno, familiares diferentes moveronse, conseguiron que se lle fixera un xuizo e saiu en liberdade, bueno, decían en liberdade, ovos sobre ese evento. Pero a familia viviu, e a miña nai viviu, que era moi nova daquela, pois unha angustia tremenda da desaparición do seu pai de repente, aparte de toda a angustia durante a Guerra Civil, que pasou en Santander, a miña nai, e entón, esa memoria deses medos, desa dor, dun silencio, porque a ela, como nena, non se lle decía nada, non sabía por que o seu pai desaparecía dende o momento en que foi capturado, non sabía por que non estaba, porque estaba, non se falaba diante dela, e ela foi, máis ou menos, ao longo da súa vida, enterándose pouco a pouco da historia, polo pouco que contaba o meu avó, que estivo en distintos cárceres e que finalmente saliu en liberdade. Entón, todo iso se vivía nun contexto, naturalmente a miña nai era unha roxa, dunha familia de roxos, e o meu avó foi acosado e, bueno, pasou moi mal, e tivo, además, foi naturalmente expulsado do traballo, e tivo que refacer a súa vida en unhas condicións durísimas, instalándose en Lugo, onde, despois, moitos anos despois, nacería eu. Eu contei esta historia, a historia digamos, do silencio e a vivencia do brillo da República, e logo do espanto e das sombras da guerra e da dictadura, neste libro de relatos, Vermella con lobos, nun relato que se titula Mamaíña querida, no que realmente conto a historia do meu avó, pero desde a perspectiva da miña avoa, da súa muller, e a través da voz da miña nai, que foi quen me contou a miña historia, e que foi como souben algo da historia do meu avó. Pero cando fixen este libro, Vermella con lobos, co seu relato Mamaíña querida, foi publicado no ano 2004. Eu medrei crendo que o meu avó fora condenado a morte, e que logo se salvara, fora condenado a morte. Con esa angustia, digamos, en ese ambiente de angustia e vivencias polos sufrimentos dun ser querido, polo sufrimento sobre todo da miña nai, que era quen mo contaba, entón, vivín crendo, xa digo, ata o ano 2006, crendo iso, que o meu avó fora condenado. Pero logo, bueno, xa na situación na que estamos, na que máis doado investigar estas cuestións da memoria, conseguín, non sei, moito tempo e moito traballo e moito escribir cartas e moito chamar por teléfono, conseguín acceder, gracias, entre outras cousas, precisamente ao proxecto de investigación que ten a Universidade de Santiago de Compostela sobre a memoria, conseguín acceder a causa pola que o meu avó foi xulgado. E publiquei aquí neste libro, nesta revista Unión Libre, A voz das vítimas do 36, que acabamos de sacar agora mesmo, acaba de sair en Edicións do Castro, onde, bueno, pois, aparece aí, a través da voz do avó, reconstruir esta historia. O ver a causa, abraiada, descubrín que o meu avó non fora condenado a morte. Si, naturalmente, vivira no cárcere angustiado por ser paseado ou ser condenado a morte. Pero non fora así. A historia fora, digamos, aínda un pouco mellor. Pero aí vemos como, ás veces, o que se vive por descoñecemento, polo silencio, pois é aínda peor que a verdade para as persoas que viven. Entón, isto é, digamos, un testemunho do que é, digamos, persoal, que eu quería traervos aquí para que virades o complexo problemático e difícil que é, digamos, dar a coñecer
todas as peculiaridades e matices que pode haber na vivencia da represión a raíz da Guerra Civil en Galicia, en concreto por parte das mulleres, que é do que pasarei a falar aquí a continuación. Eu como muller feminista, pois, como vos digo, sempre trato de mostrar esta perspectiva, aínda, como sabedes, moito máis silenciada que a dos homes, que é a das mulleres. En este caso, da vivencia, da represión, pois igualmente. Ben, con respecto ao voto, quero decir tamén outra cousa. Por exemplo, tamén está, igual que está entre as miñas vivencias de rapaza criada nunha familia represaliada, igual que vos contei estas vivencias da angustia por ser neta dun home que fora supostamente condenado a morte e que estivera no cárcel e que fora fortemente represaliado económicamente e no sentido social tamén tiven vivencias moi positivas, e unha das vivencias positivas que todas na miña familia estaban asociadas á República, a verdad, tanto por parte de pai, porque estou falando da familia da miña nai, pero a familia do meu pai tamén foi represaliada, pois eran todas as vivencias positivas de esperanza e luz estaban postas no pasado republicano, no que os meus avós proletarios, populares, os meus avós maternos, viviran unha vida pois positiva e esperanzada, digamos, cun futuro e cun presente e un futuro aberto a mellora en cada momento, en cada día. E sempre contaba a miña nai como a súa nai ia votar pola República. Conto aquí un detalle que tamén o relato aquí neste conto, a María Querida de Vermella con Lobos, como ela, muller, a miña boa, modesta, frente populista, fora a votar no 36 facendo trampa varias veces, disfrazada de beata, non? Disfrazada cunha mantilla, cun misal e cun rosario, para que así non lle pedisen a documentación das mesas que sabían eles que estaban controladas e facer voto frente popular, voto de esquerda, a favor da República. Ben, isto vos podo contarse da vida cotiá e digamos, da actuación beligerante dunha muller que, polo que sei, ela non estaba afiliada a ningún sindicato, a ningún partido, pero sí levaba, como vedes, unha militancia profunda e firme. O meu avó estaba afiliado a un sindicato. Ben, e con isto, despois desta introducción, para que vexades quen son e onde veño, e porque tamén estou aquí, digamos, sendo leal a memoria da represión e tamén a memoria da loita pola liberdade destes ancestros familiares meus. Ben, entón, despois de decir isto, pois xa centrándome propiamente na charla Muller e Represión na Galicia durante a Guerra Civil, o que quero decirvos é que hoxe en día hai xa moita bibliografía e digamos que eu vou falar máis desde a creación, desde a literatura e desde o punto, desde unha perspectiva moi persoal das miñas pequenas investigacións, que desde que como vos dixen antes, como historiadora do fenómeno, porque iso non o son. Entón, como simple militante da memoria das mulleres, pois quero decir que, sintetizando o que antes exemplifiquei con pequenos detalles familiares e algún de outro tipo, realmente, co levantamento militar de 1936, a Guerra Civil e represión sobre todas as persoas loitadoras e defensoras da liberdade,
con ese fenómeno se cortou o camiño de avance progresivo cara a consecución cada vez de maiores liberdades para as mulleres e, polo tanto, tamén para os homens, porque é imposible que os homens sexan libres se non o son as mulleres. E igual ao revés, as mulleres non poden ser libres se non o son os homens, porque o poder esclaviza a quen o exerce tanto como a víctima que o sofre, ainda que de distinta maneira, pero escravos son ambos. Entón, realmente, co voto do 31, coa República do 31, viñeron paulatinamente para as mulleres múltiples dereitos de cidadanía propios da sociedade naturalmente burguesa, democrática e burguesa. E outras conseguido, por suposto, dereitos que non foron regalados nunca, senón que foron arrincados aos poderes que os tiñan constreitos, que foron arrincados con moitas loitas por parte de moitos sectores, homes, mulleres, agrupacións de distinto tipo, culturais, sociais, partidos, sindicatos, etc. Todo isto, todos estes avances, de dereito a asociación, de dereito de libre pensamento, libre circulación, de tamén todas esas liberdades tamén, non só dereitos formais, sino liberdades reais, toda esa presencia importante das mulleres na vida pública, nas distintas profesións, de maneira pouco a pouco, de maneira progresiva e paulatina, todo iso viuse cortado co levantamento fascista, que era un levantamento contra as liberdades en xeral. E entón, por suposto, as liberdades sexuais que se conseguiran, e tamén nestes anos republicanos, pois foron coartadas. E o fascismo perseguiu a todas aquelas persoas que se significaran pola loita pola liberdade para os demais ou para eles mesmos, e que exerceran a súa liberdade coa súa vida. Entón, as mulleres, nesta recuperación da memoria histórica, as mulleres son realmente, como en toda a historia, pois sempre as máis esquecidas, ata moi recentemente as máis esquecidas. E por iso tamén na revista Unión Libre, Cadernos de Vida e Culturas, que facemos o meu compañero Claudio Rodríguez, que me acompaña aquí, e máis eu, dedicamos un número titulado Vermellas, en homenaxe a esas mulleres que chamaban roxas, rojas, que eran as mulleres todas perseguidas e represaliadas polo franquismo, pola ditadura de Franco, polo fascismo, porque para mí o franquismo é un fascismo totalitario, un movimento totalitario, impositivo. E aquí este número, que saliu no ano 2006, pois está todo xa dedicado, digamos, ao tema de mulleres e represión en Galicia, o número Vermellas. Aquí encargamos a distintos historiadores, distintos especialistas, que nos relataran casos emblemáticos, que nos falaran, das distintas ideoloxías, e aquí, a quen lle interese, pode consultar, digamos, toda a casuística que ahora eu non podo decir aquí, estou facendo unha charla, digamos, será o introductorio. Ben, e de novo, como vos digo, neste número, a voz das vítimas do 36, aquí aparecen esas voces silenciadas, non só de mulleres, senón tamén de homes, pero tamén de moitas mulleres que foron aínda máis silenciadas que moitos homes e que están aínda máis esquecidas que moitos homes que sufriron represión a causa da Guerra Civil do 36. Ben, como foi esa represión? Que tipo de represión houve sobre as mulleres? Ben, naturalmente, as mulleres, como os homes, sufriron represión na súa vida, o sea, foron asasinadas.
foron asasinadas e tiveron sorte, moitas delas, pois limpamente, pois combatendo na rúa, así caeron moitas, combatendo na rúa nos primeiros momentos contra o levantamento militar do 36 nas rúas da Coruña, por exemplo, mulleres, as máis delas, estas na rúa, mulleres humildes, mulleres proletarias, mulleres obreiras, a maioría delas. Outras morreron pois fusiladas despois pois dun xuízo, naturalmente, pois que non era un xuízo xusto, senón, pois, digamos, un simulacro de xuízo. Non son moitas en número, hai algunhas cantas sinaladas, como, por exemplo, pois, Amada García, do Ferrol, próxima a estas terras, ou outra muller, Consuelo, unha muller popular, vendedora de periódicos, moi humilde, que era de Monforte, que vivía en Monforte, que foi fusilada en Lugo, por exemplo. Outras, que tiveron menos sorte, pois foron asasinadas despois de ser torturadas, despois de ser violadas. Porque que sufriron a maiores ou de maneira diferenciada as mulleres fronte aos homes? Como sufriron esta represión? Pois, naturalmente, sendo vítimas non só do poder fascista totalitario, senón do poder patriarcal que quería, do fascismo que quería, que aproveitaba o poder sexual patriarcal para humillar as mulleres, para supostamente humillar as mulleres, os seus homes, os seus seres queridos, as súas familias, os seus compañeiros e compañeiras correligionarios, violándoas e exercendo sobre elas pois humillacións de tipo sexual, que naturalmente non humillaban a ninguén, pero que apoiándose no concepto machista e patriarcal da honra, humillaban as mulleres. Porque isto, hoxe en día, por sorte, xa dende moitas instancias con mente aberta e liberada, non creemos na existencia da honra vencellada a pureza das mulleres, entre comillas, iso de pureza, ou sexa, digamos, ao exercicio dunha sexualidade sacralizada por unha iglesia e controlada por un Estado. Eu creo que un dos dereitos humanos é o dereito á liberdade sexual, erótica e amorosa, e o sexo non deshonra, senón que honra, cando se exerce libremente ás persoas que o exercemos libremente. Pero o fascismo se aproveitou do machismo patriarcal para facer sufrir horriblemente as vítimas violadas e as persoas que as querían. Como tamén, e isto que se exerceu especialmente sobre as mulleres, a violación, pero, digamos, as agresións violentas de tipo sexual e as humillacións sexuais tamén se exerceron moito con moitos homens. Ben, e isto é o que afectou especialmente, digamos, a represión das mulleres, a violación. Outro dos fenómenos peculiares da represión das mulleres foi o rapado de pelo. Tamén, como vendes, outro feito de pretendida humillación fascista, porque non ter pelo non humilla a ninguén, ou se por sorte está de moda pois levar a cabeza pelada, pode ser moi fermosa, e iso é bonito que se consiga, digamos,
a liberdade estética, para que se poda ver beleza en todas partes, porque a beleza pode estar en todas partes, e para que a beleza non sexa patrimonio dun canon establecido por un poder que impón unas normas que fan infelices as persoas, porque as fan estar incómodas co seu propio corpo. Ben, entón, o rapar as mulleres, o pelo nas mulleres, era unha bioesencial, raparlles o pelo, tamén os homens, por suposto, era unha maneira de humillalas, porque as mulleres, pensades a estas alturas, nos anos 36-39 da represión da guerra civil, ainda que isto se seguiu facendo con posterioridade, da ditadura, bueno, pois nesa época o canon non era o estilo do pelo ao Sidney O'Connor, naturalmente, non era ese canon do pelo. Entón, unha muller rapada era unha muller marcada, rapábana para humillala cunha marca de apestada, de apestada, e queríana humillar, e isto exerceron moito coas mulleres. A unhas amenazaronas e a outras realmente as pelaron, as cortaron. Isto por decir algúns dos feitos especiais que facían. Logo, o acoso, outra maneira, outra peculiaridade da represión sobre as mulleres era o acoso ás familiares dos homes marcados políticamente, claro, de homes que foran asesinados, que estaban no cárcel, que estaban fuxidos, que estaban no monte, que estaban na guerrilla, que estaban exiliados. Realmente o poder exerceu o acoso e derribo das familiares máis directas e aínda indirectas, homes e mulleres, non son mulleres, pero as mulleres moi especialmente, destes homes que xa estaban tamén marcados. Entón, elas, en moitos casos, ademais de ser o mellor viúvas de asesinados, eran mulleres acosadas, encarceladas, detidas, vigiladas, controladas, registradas as súas casas, etc. Isto foi outro dos problemas que viviron, outro dos fenómenos da represión especial das mulleres. Por lo demais, aínda que moitas veces se coñecen poucos nomes de mulleres represaliadas, a verdade é que houve unhas cantas, bastantes en número, con represalias entre directas e indirectas, e vítimas da represión. Fomos moitas, e aí digo fomos, porque todos os familiares de xentes represaliadas viven e medran nun contexto no que de alguna maneira son vítimas, ainda que, por suposto, tamén poden levar precisamente semente de loita contra ese poder, e de loita, por lo tanto, pola liberdade, e de loita para non sentirse, para non levar en riba o victimismo, e si o optimismo da loita. Entón, sectores, houve mulleres de todas as clases sociais, ainda que sí é verdade que a represión padeceron fundamentalmente as mulleres máis humildes, as mulleres proletarias, as mulleres obreiras, porque estaban sindicadas, estaban nesa loita polas liberdades, pola liberdade de dereitos. Logo tamén mulleres populares do mundo labrego, do mundo mariñeiro, e sobre todo do mundo mariñeiro, que estaban tamén nos sindicatos de loita. Mulleres tamén das clases medias, mulleres progresistas, de profesións liberais, comprometidas co progresismo. Tamén houve moitas, en ese caso, e algúns casos, ademais, moi simbólicos. Por exemplo, mulleres de profesións como as mestras, igual que os mestres, especialmente
represaliados. Houve tamén moitos casos, por exemplo, de terras próximas, Mercedes Romero Abella, que foi muller dun socialista que foi paseada e torturada e asesinada, terras de Aranga e Rebolada, o río Mandeo, aquí ben preto. Ben, xa digo, de todas as clases sociais e de todas as ideoloxías tamén, non só, digamos, as mulleres comunistas, porque os comunistas teñen sempre uns grandes altavoces, unha solidaridade internacional que fai que se coñezan moitos máis os seus nomes, e está a historia do comunismo moito máis feita dende aí moito máis tempo, e houve aí moitos nomes, pero tamén houve moitos outros, moitos nomes de mulleres entre as afiliadas a CNT, entre as libertarias e anarquistas ou as que estaban afiliadas a sindicatos anarquistas e libertarios, que tamén tiveron moita forza en Galicia, sobre todo en puntos como a zona na que estamos precisamente da Coruña, das Mariñas, e tamén zona de Vigo, etc. E tamén, entre as mulleres socialistas, de ideas socialistas, por suposto tamén, e entre as progresistas e liberais en xeral, tamén. Todas as ideoloxías progresistas padeceron a mesma sorte, todas as que estaban na fronte popular. Ben, como non quero alongarme moito, e quero que tamén que vos faledes e que me preguntedes o que queirades, vou tan só a recordar un caso que é moi simbólico, que é o de Xoana Capdevielle. Xoana Capdevielle, que é un deses nomes que hai dos moitos que temos que recuperar e dar a coñecer nesta recuperación que estamos facendo dunha historia calada e silenciada. A verdade é que Xoana Capdevielle foi un nome que estivo na memoria silenciada e na voz baixa do progresismo todo durante os anos da dictadura, dende que a asasinaron, a pasearon vilmente. Xoana Capdevielle era unha muller que representa a ese grupo que dicen das mulleres intelectuales que estaban cambiando coa súa vida o mundo, aquí no Estado español, en Madrid, onde ela viviu xa de muller consciente, e en Coruña, onde pasou os últimos anos, os últimos meses, da súa vida. Ben, Xoana Capdevielle é unha muller de orixe por parte de pai francesa, que estudou Filosofía e Letras na Universidade de Madrid, e que se fixo bibliotecaria de Arquiveira e exerceu na facultade madrileña e no Ateneo madrileño como bibliotecaria e arquiveira. Unha muller que foi discípula de Xulián Besteiro na súa carreira, que foi compañeira da filósofa María Zambrano, que se marchou ao exilio, e esta muller participou moi activamente, como moitas outras, na reivindicación das igualdades para homes e mulleres e das liberdades durante a República. Ela, por exemplo, como bibliotecaria, participou nun congreso reclamando melloras como a creación de bibliotecas de hospital. Unha realidade, como vedes, tan necesaria, tan novidosa, tan vanguardista, como era, como digo, unha ponencia dun congreso moi necesario crealas para que a xente viva a enfermidade da maneira máis positiva para a súa mente, para o seu corpo e da mellor maneira para superarla. Outra cousa emblemática que fixo Xoana Capdevielle en vida foi falar nun congreso sobre sexoloxía do problema do amor no ambiente universitario dos anos 30, de comezos dos 30.
nunha ponencia innovadora, moi progresista, nun congreso no que participou tamén Hildegard, non sei se falou aquí, supoño que sí, que falaría a compañera que me antecedeu unha palabra sobre Hildegard, posto que ten unha obra sobre esta muller que, como sabedes, é filla dunha galega, de Aurora Rodríguez Carballeira, que fixo dela a muller magnífica que foi, pero tamén, por desgracia, que foi a que lle quitou a vida. Ben, pois, Xoana Cacedille falaba precisamente neste congreso, ao lado de Hildegard, esta muller absolutamente excepcional, bueno, un fenómeno, unha superwoman, desde logo, como se fora unha supernena, unha muller sabia verdadeiramente. Xoana Cacedille era unha muller tamén moi brillante que defendía a liberdade no amor para os homes e para as mulleres. A liberdade no amor con dereito á igualdade e con exercicio da responsabilidade. Igualdade, responsabilidade e dereito nas relacións entre os sexos. Defendido isto de maneira moi avanzada e progresista. Ben, pois esta muller casou cun profesor universitario moi brillante tamén, especialista en Dereito, Francisco Pérez Carballo, que foi con quen casou polo civil. Isto xa é un feito, digamos, de loita, de avance progresista naqueles tempos. O se casar polo civil, pois digamos que é un feito máis común, pero naqueles momentos era algo moito máis excepcional. Eran poucos os que a facían e todo se facía de maneira significativa e simbólica, como siguen facendo os que hoxe o fan, os que o fixemos, noutros tempos moitísimo máis difíciles. Ben, ao pouco de casar, Francisco Pérez Carballo é nomeado gobernador civil da Coruña. Entón, ven para a cidade da Coruña coa súa muller. E entón, desde ese momento, a súa muller, Xoana Cacedille, acompaña en todo momento nos labores do seu cargo ao fronte do goberno civil da Coruña. Ben, estopa o levantamento militar do 36 e, bueno, ela, claro, estaba moi angustiada, non era tonta, polo destino do seu home. E parece ser que cando o seu home xa estaba morto, xa estaba fusilado, ela chama sen coñecemento dos que a tiñan protegida na casa ao goberno civil e preguntando por seu home. O goberno xa caerá máis do enemigo, o enemigo engana, dille que vai, que a levan a ver o seu home, que lle diga onde está, van a buscar, naturalmente non, o que fan é prendela, levar ao cárcel da Coruña, e ali está no cárcel e entón se entera de toda a desgracia, e ali vai estar cuidada polas presas comuns e atendida. Como non teñen cargos contra ela, pero bueno, eso non era nada, o caso é que soltan o pouco tempo e entón recolle outra familia republicana amiga, de izquierda republicana, en Vilaboa, aquí moi preto. E en Vilaboa, aquí moi preto, é onde pasa os últimos momentos da súa vida Xoana Cacedille, na casa da familia do republicano Victorino Bello. Aí vai a buscar a Garda Civil, coa desculpa de que van a levar preto, porque ela tiña que estar distante da Coruña, por eso está en Vilanova, a uns metros, a uns kilómetros da Coruña, e entón levan, e esa noite, da 18 de agosto, aparece o seu cadáver nas aforas de Rábade, en Lugo, na estrada, no lugar da Gándara, ali asasinado. Que pasou esa noite? Hai unhas lendas tremendas, espantosas, sobre que pasou esa noite. Non o sabemos, non sabemos certamente que pasou esa noite. Así foi como foi paseada Xoana Cacedille. Que fixera Xoana Cacedille? Contemos cales foran os seus feitos. Ser muller do gobernador civil da Coruña, ser unha muller progresista comprometida
coa loita polas liberdades, ser unha muller defensora das ideas feministas, non? Ben, é suficiente. Matarna vilmente, o sea, sin xuizo, collerona, foi a buscar a Garda Civil, pero non sabemos quen a matou, quen a paseou e apareceu o seu corpo tirado. Ben, eu conto esta historia de Xoana Cacebielle porque en grande medida ainda está por investigar, gracias a que conseguí, bueno, pues o testemunho da familia, gracias a que conseguí, bueno, que moita xente me axudara, o alcalde de Rábade, pues de ver a partida de defunción e unha serie de cousas que eu investiguei precisamente en Vermellas. Aquí conto un pouco máis pormenorizadamente esta historia de Xoana Cacebielle, que é todo un símbolo, por iso queríamos falar, hai moitísimos máis nomes, podemos falar de moitos máis, pero esta muller é un símbolo de todo o que pasou para as mulleres e para os homens en consecuencia a raíz da Guerra Civil, a través do fenómeno da represión da liberdade. Era unha muller progresista que estaba facendo cambiar a vida cambiando a súa persoa para vivir con maior liberdade e cambiando a vida social de toda a xente para que todas as xentes tivesen máis liberdade. Ben, pois esta muller foi encarcelada simplemente por ser muller e por ser unha intelectual republicana de ideas progresistas e por ser muller dun gobernador civil dun estado republicano e por ser muller dun militante republicano e por ser ela tamén militante republicana. Como digo, encarcelaron, viviu o cárcel, antes esquecime, moitas mulleres sufriron cárcel tamén, foron encarceladas, moitas morreron a consecuencia dos maltratos no cárcel, outras conseguiron sobrevivir despois de salir do cárcel. Ben, Xoana Cacebielle foi encarcelada primeiro, tivo que agacharse antes, para non ser collida, foi, por lo tanto, agachada, foi encarcelada, despois foi paseada, non sabemos se torturada, parece ser que non, agora, pero non se sabe seguro, díxose que sí, e dixéronse cousas espantosas sobre ela. E aquí é onde quería insistir noutro feito que afecta especialmente as mulleres, aínda que non son, que é todo o morbo sexual que a mente, que a mentalidade morbosa dos dous baños verqueu sobre o corpo das mulleres, sobre o sexo das mulleres e tamén, en moitos casos, sobre o corpo e o sexo dos homens. O fascismo exerceu o morbo non só de maneira imaginaria, imaginando espantosas torturas e exercéndoas, especialmente de tipo sexual, sobre homens, pero moito máis especialmente sobre mulleres, senón que, ademais, imaginou múltiples torturas, porque se podía facer unha novela pormenorizada, tremendamente morbosa, con todas as historias que eu simplemente ouví das torturas supostas que sufriu Xoana Cacebielle. O sea, que Xoana Cacebielle non só foi asasinada, o mellor só cuns tiros, según agora testemunha unha muller que viu o seu cadáver na cuneta de Rábade, senón que, ademais, o mellor sufriu torturas por parte dos fascistas que a asasinaron e ademais a torturaron. Isto non o sabemos.
certamente, non o sabemos. Os familiares queren crer, os pobres, que non foi torturada, claro, queren crer que non, porque a amaba e porque a ama a súa memoria. Pero non só o mellor sufriu realmente, e pareceu unha morte dobremente espantosa, senón que ademais as súas familias e as persoas que as querían e as persoas todas sensibles ante a dor dos humillados e os ofendidos, tivemos que padecer escoltar historias tremendamente morbosas sobre como foi torturada, feita abortar, arrancándolle o fillo e outra serie de historias tremendas que se dixeron e que circularon de boca a orella e que foron postas por escrito en moitos libros. O sea que, ademais, despois de mortas, as mulleres padeceron, digamos, diversas torturas derivadas do morbo imaginario dos fascistas, pero tamén do outro bando se cadra tamén por defenderse, supostamente, digamos, tamén por contraatacar os fascistas, para demostrar o outro bando, para demostrar o malvados que eran os fascistas, imaginaba tamén torturas espantosas postas nas súas mans. Pero claro, isto era tremendamente doloroso para as persoas que amaban a esas víctimas, entendedes? Tremendamente doloroso, como para todas as persoas que aman a liberdade e non soportan a dor humana. Ben, e todo isto, digamos, que está simbolizado na figura de Xoana Cacebielle, como está para min tremendamente simbolizado na súa parella, Juan Pérez Carballo, un home máis novo que ela en idade, un home brillantísimo, que foi asasinado antes que ela. Entón, ela viviu unha tempada como viúva dun roxo fusilado, non? Foi viúva dun roxo fusilado. Logo foi ela mesma asasinada e morta pola esa mesma represión. Pero, ademais, estaba preñada. Entón, realmente, na parella Xoana Cacebielle e Francisco Pérez Carballo, máis o fillo que levaba ela, está simbolizado todo o que se matou co levantamento militar de 1936 e a guerra e a posterior dictadura. Eles eran unhas persoas novas, uns mozos moi brillantes, que estaban facendo brillar a sociedade con esperanza, con accións positivas. Foron asasinados e levaba ela, vamos, e a súa semente está representada por ese fillo que foi naturalmente asesinado cando a ela lle quitaron a vida. Entón, ese fillo representaba o futuro igual que eles representaban o presente. Eles eran o presente e eles eran o futuro. A República, o levantamento militar do 36 asasinou o presente do brillo republicano e abortou o brillo do futuro, o brillo do porvir, ou seja, arrebatounos a nós o noso presente. Entón, para min, este caso é tremendamente simbólico. Eu quero xa darvos a palabra a vos, podría falar moito máis. Eu contei a súa historia, o que descubrí moito da súa historia, como vos dicen, en Vermello con Lobos, de maneira obxectiva e científica. Pero neste libro, Atracción Total, conto a de maneira ficticia, conto de maneira literaria, apuntando outras verdades que a historia aínda non pode demostrar hoxe en día, pero que ao mellor algún día se descubrirá. Realmente vou acabar xa para daros a vosa palabra lendo dous anacos deste libro, Atracción Total,
no que se contan moitas outras historias de mulleres que viviron a represión, e logo se queredes vos conto alguna outra, que están todas tomadas da vida real, e aquí conto a historia desta muller, Xoana Cazdevielle, grazas á memoria dos seus familiares e de outra muller, unha muller que ainda vive hoxe, e que é Carmen Veiga, a filla precisamente de Victoriano Veiga, que a coñeceron sendo ela nena en Vilaboa, que a viu como iba vestida, un vestido verde grisáceo, e que pasou os seus últimos días porque lle quitaron todo, da cárcel veu só con ese vestido verde grisáceo e os seus útiles de aseo. Non tiña outras pertencias, con esas foi a morte. Ben, e gracias á memoria dunha muller, desta muller exemplar que ainda vive en Madrid, Carmen Veiga, eu pude relatar, reconstruir a historia de Xoana Cazdevielle para que todo o mundo a saiba. E, bueno, unha historia que ainda está, na que cada día estou aprendendo algo máis, e sabendo algo máis por testemunhos directos, e que quero, e que ao mellor outro día, máis adiante relatarei, pois, ainda mellor. Ben, entón vamos ler un anaco primeiro, un fragmento primeiro desta historia, de como eu empecé a amar esta muller. Hoxe vimos só dous amantes solitarios pasear amorosos os fosos de Rábade que acolleron tenros o teu corpo e visitar silenciosos a tua tumba solitaria, mas prométoche, Xoana Cazdevielle, que como está xa o teu nome na memoria resistente antifascista, estará tamén un día na memoria comunal de todos coa máxima dignidade, que é a das víctimas insumisas, acosadas, torturadas e asasinadas pola prepotencia do poder fascista. Hoxe, quen queira ver a tumba de Xoana Cazdevielle pode vela no cemiterio de Rábade. Ali fun eu a vela cando soupen da súa existencia, ver ali a súa tumba. Ben, conto tamén o do vestido verde que vos dixe, como foi o cárcel, toda a súa historia. Pero hai unha cosa fermosísima que quero ler, e que é precisamente, que está baseada na carta de amor que Francisco Pérez Carballo lle escribiu a súa muller antes de ser fusilado. As súas palabras están ao pé da letra, escribiu a ela unha carta de amor fermosísima, moi sincera, que eu creo e quero creer que esa carta de amor a reconfortou, pese a todo, para aturar o espanto da morte. Ben, entón, titúlase O amor é indestructible. Entón, eu imagino que ela, antes de morrer, para poder morrer en paz, se iso é posible, desa maneira, que están asasinando, pois recordar, agarrarse ao amor do seu homem. Entón, estas son as palabras que imagino en ambos. O amor é indestructible. Xoana, fuches o máis fermoso da miña vida. Onde estea e mentras poida pensar, pensarei en ti. Será como se estivésemos xuntos. Deixáchesme dito na noite do 24 de xuño de 1936 antes de que te matasen. Paco, fuches o máis fermoso da miña vida. Onde estea e mentres poda pensar, pensarei en ti. Será como se estivésemos xuntos. Dígoche na noite do 18 de agosto de 1936 antes de que me maten. E penso, quitaránme a vida, mas non me quitarán o amor, porque o amor é indestructible. Ben, moitas grazas e agora vamos a falar a vos. Bueno, agora como fixamos en todos os relatorios, xa o dixo Carmen Blanco, que, bueno, podedes entrar nun turno de preguntas, de
reflexións ao respecto deste último relatorio Muller e represión na Galiza da Guerra Civil. Se tedes alguma cuestión, alguma cousa que comentar, si hai... Sí, non, por comentar, non? Porque sempre a muller a primeira víctima en todas as guerras, non? O sea, que peligro representade realmente. Moi interesante. A verdad é que, digamos que unha feminista que eu admiro moitísimo, unha muller moi progresista, que é a escritora inglesa Virginia Woolf, autora dunha das Biblias do feminismo, que é Un cuarto propio, pero tamén doutro libro fermosísimo, feminista e pacifista ao mesmo tempo, por iso enlazo o que ti me dis e me pos nas mans, que se titula Tres Guineas. Virginia Woolf, neste libro Tres Guineas, di que poucos seres humanos ao longo da historia morreron a mans de muller. E ela engade aínda, creo recordar, poucos seres vivos morreron a mans de muller. Realmente, as mans dos homes na historia, as mans dos homes son máis asasinas que as mans das mulleres, ainda que tamén houve mulleres asasinas, como a nosa Aurora Carballeira, ben, a nai de Celega, por desgracia. Pero sí é verdade que os asasinos, digamos, o corpo dos asesinos é basicamente masculino. E as guerras fixeronas basicamente os homes, ainda que se nos bote simbólicamente a culpa delas as mulleres. A Helena de Troia, da guerra emblemática de Troia, a guerra foi espantosa, os guerreiros foron homes, pero a causante de todo foi unha muller fermosa. Ese é o mito do patriarcado. As mulleres son o mal, as mulleres somos o demo, as mulleres causamos todos os males e levamos os homes á guerra. Ben, ese é o grande mito e eu diría a grande mentira do patriarcado. Si é verdade que os homes van á guerra, as guerras moitas veces por culpa das mulleres, hai grandes enfados de homes por culpa de mulleres, pero iso non é por culpa das mulleres, senón por culpa do poder patriarcal que fai que as mulleres sexan propiedade dos homes e os homes perexen por conquistalas, e esta é miña e é para mí, e se non és miña mátote, e mátote porque és miña teño dereito a matarte, era antes, mátoa porque é miña, nos crímenes pasionais, ou agora, mátoa porque non é miña, porque non quere ser miña, porque se quere separar, etc. ou quere ir con outro, ou con outra, ou con outros, ou con outras. Entón, esa é a cousa. Aí está, entón, claro, bueno, ti aportache unha verdade tremenda. O sea que o poder patriarcal é o poder que asocia a propiedade privada, o apropiacionismo dos bens, e as mulleres estaban para o patriarcado entre eses bens. Non se distinguía mulleres, vacas, leiras, propiedades, diñeiro, vos cartos, bo coche, boa muller, todo iso, quer dicir, obxetos, digamos, de propiedade no capitalismo de hoxe, pero obxetos de propiedade en calquera das outras etapas da historia. As mulleres eran bens de uso e consumo. Entón, claro, en ese sentido, bueno, pois, naturalmente, se vengaban nas mulleres, pois castigaban os homes no mal que lles facían as mulleres. Bueno, como digo, a guerra, podemos enlazar con Virginia Woolf, a guerra faise por obter prebendas, posesións. Posesións. Do tipo que sexa o petróleo, terras, territorios, o que sexa en cada caso, por posesións. Son os
homes, os patriarcas que detentaron o poder, e os que fixeron as guerras, e as mulleres as padeceron. As nais dos guerreiros, as fillas dos guerreiros, as irmás dos guerreiros, as mozas dos guerreiros, dos que facían e ideaban as guerras, eu creo que en contra, porque nas guerras nas que os homes ian morrer, e as mulleres ian a choralos, se os querían, aos seus fillos e aos seus queridos todos, non? E, ademais, as mulleres, como civis, igual que os nenos, padecían as guerras. As mulleres e os nenos son as vítimas principais colaterais das guerras, que padecen moitísimo, e, ademais, guerras que se fixeron sin telas en conta elas. Ben, entón, eso está aí. Ademais, a violación era un dos botíns das guerras. As guerras tiñan, aos guerreiros se les compensaba uns botíns, que eran posesións de tipo materiais, tesouros do tipo que fosen, en cada caso, máis o dereito a obter mulleres ou a violar mulleres. En todas as guerras, a violación foi un feito que se practicou moito. En todas as guerras. Entón, neste sentido, as mulleres, o que me dice, o sea, bueno, moi interesante, digamos, o comentario que provocas, porque é así. E a verdade, as mulleres estiveron sempre moi metidas nos movimentos pacifistas todos. E o feminismo está estreitamente vencellado ao pacifismo. Eu son absolutamente pacifista, fun no sempre. E para mí, ninguna guerra está justificada nin boa. Ninguna. Ainda que, ás veces, pues, te vexas abocada, nun caso, a coller arma para defender a propia vida. Pero eu estou contra todas as guerras e pola solución de todos os conflitos de maneira pacífica. E eu creo que as mulleres, no fondo, grande parte da poboación femenina está nesta posición, ou estivo históricamente nesta posición, unha grande maioría de mulleres estivo nesta posición, e matou menos xente que os homens. Hai unha cuestión máis, se vos non tedes ningún, eu teño unha. Sí, eu quería tamén. Non, se queres sigue ti. No, é que por referente ao que estaba dicindo agora, vamos a ver, o pacifismo do movimento feminista, non? Evidentemente é unha conclusión lóxica o que ti acabas de explicar. Nais, mulleres, fillas, mozas de guerreiros, de carne de cañón, por así decirlo, non? En definitiva. Entón, pacifistas. Pero tamén gustoume moito a interpretación que fixeches agora, porque fai pouco tuvemos unha discusión, eu non estaba, pero comentaronme, tuveron unha discusión entre mulleres e realmente planteaban o tema da violencia, non? E tal. E saliu o tema de que cando a violencia é defensa, non é... É defensa, non é, o sea... Sí, é unha resposta a defensa da vida. Claro, digamos que sería unha violencia legítima. A ver se para entender. Sí, claro, vamos, era un pouco ese tema, non? Sí. E que hoxe en día nas guerras, por desgraza, sigue pasando das mulleres e a violación, non? Sí. Porque eu quedei sorprendido fai pouquiño unha película que en principio non ten así moito que signifique tal, que Diamantes de Sangre, me parece que é americana e tal, nunha guerra en África, agora na actualidade, o sea, a maneira de rematar co enemigo era mutilar o sexo das mulleres, cortaban os peitos, e había unha persoa que iba no grupo que viu aquelo e dixo, pero que estades facendo? E contabanlle precisamente que así non crearían semente de enemigos, non, por así decirlo. E o caso de, que eso sí tamén é sangrante, o caso da ex-Yugoslavia,
O sea, as violacións foron sistemáticas, completamente, non? O sea, contra a población musulmana, contra a población árabe. E que a violación é utilizada sempre polo patriarcado como un acto de suposta humillación. O sea, porque naturalmente é unha falta de respeto. Violar é exercer violencia, por lo tanto, faltar o respeto. E desde a perspectiva patriarcal, desde a perspectiva das persoas con mente liberada, o que falta o respeto é o que viola e exerce a violencia e a opresión. Ese é o que falta o respeto e ese é o que se humilla a si mesmo. Pero, dende a perspectiva do poder, quedan humilladas. Antes quedaban avergonzadas as mulleres violadas, en riba de ser violadas, que era a violencia sobre elas, eran elas mesmas avergoñadas. Os que se tiñan que avergoñar eran os violadores, o mundo ao revés. É que hai un caso aí, da guerra de Yugoslavia, que a mí chocoume moitísimo, que foi un intercambio de prisioneiros entre as distintas comunidades, a musulmán, o sea, serbio, bosnia, croata, era un intercambio de prisioneiros e eran prisioneiras. E o caso concreto era de unha moza que a intercambiaron, que a devolveron a súa comunidade musulmana e iba preñada. E o conflito que eso xerou no seu propia familia, no seu propio entorno, foi tremendo, como que a desterraron. E entón, desonrar a familia. Entregan a preñada e iso que vai facer? Minar a resistencia do enemigo, por así decirlo. O sea, unha muller embarazada é un arma. É increíble, o sea, eu quedei cando... Pois eso pasou en todas as guerras, eso que contas que está pasando na actualidade, que é o grave que sigue pasando na actualidade, ¿no? Claro, pasou en todas as guerras, o sea, o poder sexual e de xénero sumouse ao poder, en concreto a nosa guerra civil fascista, para desarmar, esmagar e sacarlle toda a forza vital de resistencia as persoas que loitaban pola liberdade, non? Porque si violaban a unha muller, se lle facían torturas sexuais do tipo que fosa, ou a un home que tamén lles facían, pois quedaba minada, pois tamén, pois toda a súa parentela, porque moita desta xente tamén tiña unha mentalidade, pois ainda hai moitos aspectos, porque ainda hoxe permanece esta mentalidade, digamos, patriarcal, que considera isto como unha deshonra, aparte por ser un feito de violencia, pero que ademais consideraba iso como vergoñento. Na propia mentalidade das xentes de esquerdas estaba estas ideas, digamos, patriarcais, porque ainda está hoxe en grande parte da sociedade. Entón a xente quedaba verdadeiramente desfeita, verdadeiramente humillada, polo feito de que, exactamente, que unha muller fose preñada por un enemigo, pois está apestada, además nos deshonrar toda a familia, se fose violada igual, etc. E así, pois claro, minaban a resistencia da xente, pois digamos, ideolóxicamente e exercendo o poder sexual. Aparte, por suposto, de exercer tamén a usurpación económica, que esa, por suposto, era tamén exercida de inmediato. Todas as pertenencias pois eran se les sacaban, se les quitaban, eran expulsados dos traballos, estaban imposibilitados para exercer cargos, de maneira que estaban totalmente sen medios de subsistencia e sin potencial, digamos, de loita, porque terminan psicolóxicamente as ganas de vivir e a forza vital de loita pola liberdade. Pois claro, as familias das xentes represaliadas quedaron desfeitas e por iso se tardou tantísimo durante a ditadura non só é facer o que estamos facendo agora, que é dificilísimo, que ben se teria feito no momento en que estaban vivos os que tiñan a memoria verdadeira. Eu teño xa morto o meu avó que estar investigando que el sabía que vivía, pero que a mí non o contou máis que a médicos. Por qué? Para que eu non sufrise. Non por nada. Pero claro,
eu, cando lle preguntaba, contábame moi pouco, non? E así foi. Precisamente a miña pregunta iba por aí, non? O normal, o máis habitual, o máis abundante, sobre todo aquí en Galiza, non sei en outros sitios, era que unha vez pasada a guerra, os familiares, os represaliados, os familiares dos fusilados, dos paseados, o normal é que non quixeran falar, non? Iso ainda pasa agora, é dicir, ainda agora cando te adentras nun traballo de investigación, pois o normal é que, bueno, pois que teñan moitas dificultades para falarse realmente do que eles saben con respecto dos seus antepasados que tiveron, pois, represalias, non represaliados, etc. Entón eu fago a seguinte pregunta: ti como neta de represaliado, como neta de Roxo, como ti decías antes, moi ben, fago unha pregunta destas das típicas, non? De como, cando e por que ti decides, dicir, empezar a investigar sobre a historia de teu avó e decides tamén, por suposto, plasmada en libro, etc. Ben, pois, eu xa vos contei un pouco como foi algo da historia, pero eu teño que decir que son represaliada por parte materna e paterna, porque o meu avó paterno tamén foi represaliado, pero de maneira menor, fronte, por eso eu sempre falo do outro, porque o outro, bueno, pois, foi apresado, estivo a punto de morrer, de ser asesinado, e padeceu cárcel, etc. E era un home de orixe, digamos, un proletario da compañía telefónica, digamos, dentro do proletariado, un alto proletario da compañía telefónica. Ben, capataz da compañía telefónica. Este é o meu avó que falei antes, o pai da miña nai. A miña avoa, como vos dixen, era moi militante, unha muller atea. A miña avoa era unha muller atea que militaba, que cando abriron os conventos foi a velos, non? Unha muller que morreu botando da casa un cura que lle trouxo unha filla ali. Isto tamén o conto aquí en Atracción Total, unha muller atea, militante. Entón eu son filla disto, porque a miña nai foi leal a súa nai e ao seu pai, e entón eu criei na ditadura, pero cunha nai atea. Pero esta é a familia materna, pero a miña nai namorouse dun home que era republicano maior, que a ela, bastante maior que ela, morreu no ano pasado con 92 anos o meu pai, que o seu pai fora tamén, por razóns fora represado, pulsado do seu traballo polas súas ideas republicanas. Entón, cal é a vivencia do meu pai de clase de Chantada? Era o meu pai naceu en Chantada, e en Chantada foi viviu o momento do levantamento militar de 1936 e a Guerra Civil. Entón, o meu pai era unha familia socialmente máis alta que a miña nai de procedencia. Unha familia de señores de Chantada, con viñas, casa boa. Entón, o meu pai, temendo represalias sobre o seu propio pai, vendo os ollos de medo do seu pai, isto tamén o conto aquí en Atracción Total, está ficcionalizado, pero está contado, porque o meu pai sí que contaba. E isto é significativo. O meu pai sí que contaba máis que o meu avó. Entón, o meu pai tivo que viuse abocado a ir á guerra, a ser mobilizado moi noviño, no bando de Franco. O sea, no bando que contrarreo as súas ideas. Por salvar a súa familia, que non fosen maltratados, máis maltratados, salvar o seu propio pai. Por exemplo, a miña tía, unha irmá do meu pai, foi amenazada con cortarlle o pelo, por exemplo, non? Rapadas, por uns amigos dela, compañeiros, noutros tempos amigos dela e do meu pai, pero que, claro, falanxistas nese momento. Entón, o meu pai foi a guerra, librouse como pudo, contoume moitas historias precisamente de violacións de algúns soldados que contaban en Memoria Galeguista,
bueno, quero dicir que eu xa, digamos, sempre andiven nun medio, viví nun medio de xentes de resistencia. E entón sempre me resistín, digamos, e loitei polas liberdades na miña modesta maneira de vida, na miña modesta vida. E entón sempre tive curiosidade, sempre estive preguntando por como fora a historia do meu avó, porque era a que eu tiña precisamente como persoa de esquerdas super mitificado. E cando descubrín que non fora condenado a morte, cando fui mirar a causa a Ferrol e vin que non, o ano pasado vin que non fora condenado a morte, le dei unha decepción, que é increíble, vamos, o sea, non me deprimiume eso, porque toda a vida pensando que era como medio herói para mí, aquel home, e, si fora, por suposto, heróico, foi modestamente heróico, como todos os que padeceron iso, pero, quero dicir, que non fora tanto, fora vivido moito, con moita máis dor pola miña nai, que menos do que foi, realmente máis do que debera. E entón, bueno, non sei, o primeiro que me surdiu foi contar a historia de maneira de ficción, ficcionalizada un pouco disimulada, cambiando os nomes, porque claro, salen familiares, todo isto, e non todos os familiares, digamos, están na posición da loita polas liberdades, naturalmente, porque exactamente nas familias hai unhas persoas que son leais, digamos, a unha memoria, pero non por ser fillo dunha persoa que loitou pola liberdade, que iba a ser como teu pai, igual, e isto hai que telo moi en conta, porque igual que non que algúns fascistas deron fillos que logo renegaron desa orixe. O sea, eu creo que somos fillos dos nosos pais e das mães, pero somos libres, cada persoa é libre para escoller, ou polo menos é moi libre, en grande medida, ou temos polo menos unha parte de liberdade para escoller o noso camiño, e hai xentes que foron leais aos seus ancestros que loitaron pola liberdade e outros que foron renegados, e renegaron dos seus ancestros libertadores, digamos, e ao revés, algúns que renegaron dos seus antecedentes fascistas. Ben, e entón eu comecei a relatalo, ben, non sei por qué, porque sentí a necesidade nun momento dado, neste movimento que estamos todos levando, digamos que é un momento moito dos netos, o propio Zapatero, neto dun represaliado. Entón, por desgracia, facemos os netos o que non puideron facer os fillos, porque os fillos que tiñan que loitar por si mesmos e polos seus propios fillos, pola propia vida. De feito, é o primeiro que che van dicir as familias de represaliados cando se vas preguntar. Por suposto, moitos fixeron labores inmensos de loita pola vida, pero a primeira loita é por manter a vida, e iso que fan máis as mulleres, manter a vida dos seus, as súas propias e as dos seus, e loitando polas liberdades, pero manter a vida. Sen vida non pode haber loita pola vida e pola liberdade, sen vida non pode haber loita pola liberdade. Entón, manter a vida foi un dos labores nos que se ocupou moitos dos familiares e moitas das mulleres das xentes represaliadas. Entón, en mí surgiu así, e a investigación, como vos digo, é ben recente. E iso que o meu avó ten un neto historiador, pero claro, eu fixe porque os outros non me fan, tamén me tocou a mí. Cóstame moito traballo, porque claro, un traballo para un historiador, non para mí, que son unha historiadora da literatura e analista da literatura, que traballo en outras cousas. E así é, bueno, non sei se te conteste. Sí, perfectamente. Bueno, pois se non hai ninguna outra cuestión, entramos agora xa para rematar estas cuartas jornadas de recuperación de memoria histórica. Bueno, vou falar agora un momentinho, moi brevemente, porque logo despois, pois, eu tamén quero disfrutar do que ven despois, e Carlos tamén, que nos vamos sentar dese lado para disfrutar de Tino Bar. Bueno, pois, isto foi o que dou de si estes 3 días, a verdade que para nós, como organizadores fantásticos, 3 días de diferentes relatorios, de diferentes cousas, de diferentes puntos de vista sobre a historia, sobre o voto femenino, e sobre
pois digamos que a posición, as maneiras de facer a represalia que tamén sufriron pois as mulleres. Este ano dedicámonos pois porque se cumpre este ano, no 2008, eses 75 anos da primeira vez que en España pois puderan votar as mulleres. E digo, estamos fondamente orgullosos do resultado das jornadas. Esperemos que por o ano teñamos a oportunidade de facer as quintas jornadas de memoria histórica e que academos un éxito igual que o deste ano ou, se cabe, pois mellor. E nós con esa idea, con ese planteamento facemos. Tamén digo, sobre todo para moitos de vós, que son des veciños de aquí de Carral, que a Asociación Cultural Alerta está traballando ahora mismo para a final de ano quitar un libro sobre a Segunda República e a Guerra Civil en Carral. Estamos traballando moito, estamos indo a diferentes arquivos, ao arquivo municipal, ao arquivo do Goberno de Galicia, a Ferrol, a moitos sitios, e ao final teremos que quitar un libriño sobre a historia de Carral, que é o que aconteceu aquí en Carral, e que nos estamos descubrindo moitas sorpresas. Naquele momento había un movimento asociativo, obreiro, sindical, de partidos políticos, moi importante en Carral. Cando me refiro a Carral, refiro a todo o Concello, non a Paleo solo, a esta parroquia solo, que, bueno, intentaremos plasmar nun libro que despois iso, lógicamente, esmercer unha vez o alzamento. Quero dicirvos tamén que esta opinión podera levar, que é unha deferencia de cultura aberta, porque hoxe a opinión ten un apartadiño onde fala do que está acontecendo agora mesmo e do que aconteceu polo mañán dentro destas jornadas, poderlo levar. Queremos daros as gracias por estar aquí, pero dicirvos que esperedes, porque o que ven agora, se hasta agora o que veu foi fantástico, o que ven agora é fantástico e maravilloso, que é, como dixen antes, para min a mellor voz xunto coa de Mini masculina do panorama musical galego. Como dixen antes, Tino Vaz, cantautor. Tamén quero dicirvos, porque para que despois non se me esqueza, que despois de escoitalo, como eu sei que vos vai maravillar, a mí maravillame, tedes a oportunidade tamén de levarlo para a casa, porque ao mellor ele nos canta todas as cancións que hai aquí, non sei, pero desde logo tedes este disco de Tino Vaz, que é Cinsa Namorada, que venderémolo ali por un precio moi económico. A verdade que 12 euros non é nada nestes momentos, porque o mundo da cultura é o mundo todo que estamos agora globalizado é cada vez máis caro. É verdade que 12 euros é un precio bastante asequible. Pois nada, imos xa rematar o acto de maneira lúdica con este hombre maravilloso que temos aquí a nosa esquerda, Tino Vaz. Quedades con Tino. He sido tribuna de oratoria, ateigado de moral y de decencia, colocando los reales a memoria, depurados de voluntades y de esencias. Eduquei de mí mesmo paseniño, instarínme concienciado na palabra, a nobreza da madeira de un oficio, carpinteiro de valores, fixe en casa. A lo que pagase la ciencia adquirida, prendía las luces que hacen la impiedade, o adoroso elemento do curso da vida, a ti, meu amigo, que crees na verdade. Desdigno do meu amor fraterno, son libro da tua biblioteca xornal que con ansia me devoras, consello que flúe na conversa, ancorado na honradez de tanta loita. Eres digno do meu amor fraterno, merecente de louvanzas no campo de batalla. Douche a mano, solidario de mí mesmo, e balista da utopía, da prol da tua esperanza. Son cisa que canta río abaixo, que pra mí morrer non é silencio, e deixar un loureiro ben frantado, porque sei que a todos din exemplo.
a cantar nunha onda curta. O que vos acabo de cantar unha homenaxe a un republicano de 27 anos que lle chamaba Caxota, unha unidade do Baixo Miño, paisano meu, que é un referente vital por a educación exquisita que ele tiña. Isto era carpinteiro e leía todos os días o periódico, no seu obradoiro había cantidad de libros. Tal vez ese sexa o referente para topar na sociedade educada, donde non haxa ni poderes patriarcales, ni haxa poderes económicos, digitales, militares, culturais, virtuais, que nos condenan a vivir esta sombra ferida que todos choramos. Vou na medida do posible, encardinar este mini concerto con o que brillantemente apuntou Carlos Blanco. Hai unha muller que padeceu a represión tamén ali no Baixo Miño. Esta muller era prostituta, non exerció o sexo libremente, sino que exerció o sexo para fuxir da fame. Pero hai un aspecto memorable que convén inmortalizar, porque esta muller toleou unha historia de amor e entón empezou a vivir como un home, con boina e con pantalóns. Lle era negadas a entrada nas igrexas, as exertoras do poder patriarcal eran mulleres, as mulleres da falanxe desnudaban cando iba aos sitios sociais para comer e era encarcerada cantidad de veces a espera de recurrir ao cacique para que puxera en liberdade. Morreu, seguiu vivindo durante toda a época de Franco e hasta hai 20 anos, que morreu no 86, inmortalizouse ela sola con ese semblante amoroso, pacífico, cheo de ternura. Esta muller se chamaba Arminda. Arminda os seus pantalón, era unha muller revolucionaria que pasou o que pasou. Xa hai muitos anos puña pantalón, había rosas blancas na súa mirada triste, murmuraba llovendo as voces do dolor, saber que calle molestaba o vera xa foi quen foi. Ser menora non me molestaba, ser muller con pantalón, dixo que todas as mulleres sensibles hoxe sempre eran razón. A boina que levaba inmortalizou, cantaba paseillo polo unanión, vivía no mundo que me xa me implora, como aborrezo, pero son quen son. E aquel general foi quen me reprimía, daba tanta clase de manifestación, non daba veredicto polo de co idioma, pero Arminda ingenio quitaba os pantalón. Ser merecedora non me molestaba, ser muller con pantalón, dixo que todas as mulleres sensibles hoxe sempre eran razón, hoxe sempre eran razón, hoxe sempre eran razón. Cultura Berza convocou estas xornadas e entre os presentes hai outros que son claramente enternecedores. E hai un compañero que é un referente histórico da canción, que é a Casa Bella, e aparte de dicirvos que, aparte de ser amigo, é un extraordinario compañero, e esta peza, como preciso de todos vos, vai ser dedicada a él, vai ser que lle gusta. O mar ensoñado para mí no Casa Bella. Negro
navío, porque esa bravura na canción encías de vento todo peito, deixaba las metáforas na praia, entendo a dolencia no silencio, izando besar cada palabra. Mi mar compañero y pan amigo, falaces llevarente os neboeiros, que encían de aldrases e infamia, o rundo de vida vos cabellos. Se nos abanda esperanzas e fomos ansiosos da apertura, o maluxio que tes en cada erva, de loita, de traballo e de fartura, do maluxio que tes en cada erva, de loita, de traballo e de fartura. Verdades nas noites que naufragio, rompiches as cadeas dos que morren, aregando a toparse cunha terra de homens e mulleres que non choren, aregando a toparse cunha terra de homens e mulleres que non choren. Dentro da música tradicional deste tema, de dar estes dos mucinos que temos, é que se ten un inmenso amor por la canción. A canción reúne a palabra, a poesía. En certo modo, un privilexio esa fonte nutritiva sensorial de cantar, de decir cousas, de disfrutar, os que brillantemente manexan a palabra, que nos fai ver a todos. Eu a recitar un poema dun rapaz de Huevo, de Cangas, de Doberrazo, que se chama Xio Doeira, e ten un poemario que se chama Rosas que fican murchas, e o poema chamase Visión do Apocalipsis, que pode, de alguma maneira, definir nun conxunto de versos o que é o drama dunha guerra, dunha represión, o drama dun atentado contra as libertades. E logo hai unha lalá que axuda a esconxurar toda esta amargura. Baixou a maldade polos camiños da loucura, coagulou o tempo da primavera, arrancou as armonías conseguidas con esforzos redobrados. Ficaron polo char as crenzas, os principios, as ideas, como o castelo derruído que perdese as portas e custodia o sagrado. Entón, chorei polos homes vos, e chorei tamén pola ruindade dos faciosos.
cada praia as espumas de en cada praia as espumas e hoxe canto en cada onda e mañán serei roncel e hoxe canto en cada onda e mañán serei roncel. Ai galego, ai galego, ai galego, ai galego. Ai galego, ai galego, ai galego, ai galego. Dedicaros a un canto comunal, leía no libro de atracción total de Carlos Blanco que o amor é unha música que nunca acaba. A música é cantar un acto de amor e é aí onde interpreto, veixo a miña óptica lectora, que Marica Campos escribiu unha cinza namorada que é o que lle dá título ao traballo do que antes falou o compañero Lois. O estribillo, o refrán, dice sexa cinza, cinza namorada. Ela construiu o poema a partir daquele texto de que o polvo será máis polvo namorado. Nun dos versos dice sexa a morte, xa que empezo da vida, sexa cinza, xa que erdo do lume. Sexa cinza, cinza namorada, sexa cinza, cinza namorada. Se todo que arde de cinza guardamos máis ainda deste morte que sexa cinza, cinza namorada e escura primavera dende o lume tal vez a eternidade non exista pros que viven na rota da prudencia pros que tocan a dimensión do vivo, pros que marcan o ritmo latexo, sexa loucura o erro da realidad, sexa o abraio, sexa o terror da noite, sexa a morte, xa que prezo da vida, sexa cinza, xa que o volume, e sexa cinza, cinza namorada, e sexa cinza, cinza namorada, cantare todos, e sexa cinza, cinza namorada, e sexa cinza, cinza namorada. Es que todo que arde de cinza, ardamos máis ainda desa morte, e sexa cinza, cinza namorada. E escura primavera dentro do fume, tal vez a eternidade non exista. Los que viven na rota da prudencia, los que contan a dimensión do vivo, los que marcan
sexa tinsa xa terno lume todos, sexa tinsa, tinsa namorada, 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 sexa tinsa, tinsa namorada. Escoitamos decir a Carmen na conferencia que as mulleres foron especialmente padecedoras da guerra, como calquer guerra, na historia da humanidade das guerras sempre teñen os débiles que padecen. Tamén se falou da implantación do medo e do silencio. Vamos a cantar unha peza que fixen non hai moito tempo a partir do testimonio dun home de 80 anos que cando tiña dade estes rapaciños pois tivo que facer de fillo hipotético dun preso republicano de Casturdiales que estaba ali na guarda do colexio de jesuítas e este home, para cumprir a súa última vontade, quería apertar a dous meniños antes de ser fusilado. Este home de 90 anos é amigo meu, perdón, de 80 anos era amigo meu, que cando foi apertado por este home tiña 8 anos. Cando me contaba isto, chorou, empapouse e díxome moitas gracias por preocuparte por estas cousas. Tamén me dixo que non quería que se revelase o nome del como informante en canto estivera vivo. Hasta que punto chega a implantación do medo. A peza ten tres voces, unha a do home que aperta, outra a do rapaz que é apretado e unha terceira que é a da dignidade do povo, que dice: cantará a memoria como un anxo, erguerá os verdugos nos abrentes, que o corpo inxado da conciencia durme no seu leito para sempre. Deixar cair
Xa para rematar, se merece a nosa calidez, a nosa presencia neste acto que se condebe esas iniciativas como as de Cultura Aberta, onde realmente son átomos de luz. A verdade é que non tivemos na nosa formación en primaria e secundaria ponencias como a que tivemos hoxe aquí de Carmen Blanco, que ás veces estamos construindo a historia como perfectos arqueólogos, escarbando a terra e atopando chispas de luz. Pero o camiño crece lentamente, sin perder a esperanza. Vamos a cantar a peza Prostituta, que non era linda, confundín na peza anterior. Esta sí é a peza da Maruxa. A Maruxa era unha muller que non exercía o sexo con liberdade, e a súa liberdade era utilizar o sexo para fuxir da fame. Esta muller padeceu a marginalidade, a pobreza e a repudiable inversión dos valores humanos. Pero, por lo que conta o romance, veredes que é digna de ser louvada nunha canción, nun poema, un monumento de gloria pola súa nobreza moral, tal como a canción. Presten atención á historia, que isto non foi ningún conto. Sucedeu co movimiento, anos de sangue e de odio. A barbarie da falange chegou ata nosa vila, convertíndose nun cárcere o colexio dos xesuítas. Camposantos presenciou duros tempos de silencio, de consellos homicidas, de torturas e de dedos. Tres asturianos mozos de profesión de autores fuxiran da pasaxe escapando dos horrores. Nobres e valentes e